A Conselleira de Economía e Industria coñeceu de primeira man a Feira do Automóvil Híbrido Eléctrico de Ribeira. Ali anunciou que a partir do 30 de xuño poderán solicitarse as axudas do novo Moves 3. Esta fin de semana, Ribeira foi o epicentro do sector da automoción ao celebrar a sexta Feira do Automóvil Híbrido Eléctrico impulsada pola Asociación de Empresarios Local. Máis de 100 vehículos de 13 marcas expuxéronse entre o venres e onte domingo, e o sábado a Conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, visitou este espazo. A responsable do departamento coñeceu de primeira man os coches que se amosaban ao público. Para nós é relevante apoiar este tipo de feiras porque se está apoiando a automoción dende a industria, pero tamén hai que dar seguridade, coñecemento aos consumidores, polo tanto consideramos que é unha feira pois que entra dentro das perspectivas e da finalidade que ten a Consellería para potenciar o consumo de vehículos ademais eficientes. É un placer, como digo, estar en Ribeira coa Asociación de Empresarios. Creo que Ribeira, o dicía o presidente da Asociación de Empresarios, unha comarca dentro de toda a comunidade autónoma de Galicia con moitísimo potencial. Dende o punto de vista do desenvolvemento industrial e empresarial, polo que destacou outros proxectos nos que se está a traballar no municipio e que definiu de claves. Por iso estamos traballando para continuar dotando de solo empresarial toda esta zona. Ese é o traballo que creemos que hai que facer para o desenvolvemento económico e industrial de Galicia. Traballar cos sectores, traballar cos empresarios e, ademais, como digo, potenciar tamén, neste caso estamos falando de automoción, as posibilidades que podemos ter de que os clientes finais coñezan de primeira man as distintas opcións de vehículos, neste caso híbridos, eléctricos eficientes. Lorenzana recordou que a Xunta está a potenciar este tipo de consumo a través do seu plan de renovación de vehículos que definiu de éxito e grazas ao que miles de familias poden cambiar o seu coche e contar cun novo híbrido ou eléctrico. O 30 de xuño publicaremos xa o plan estatal, que é o plan Moves 3 neste caso. O certo é que agardábamos poder publicar un Moves 4 con condicións máis fáciles para os consumidores, como é o caso do plan de renovación do teu vehículo da Xunta de Galicia, que é inmediato, se produce inmediatamente na compra do vehículo desconto, pero bueno, o que decidiu o Ministerio é isto e polo tanto nos imos tratar de axilizar na medida das nosas posibilidades cos cartos que ten a nosa comunidade autónoma, ese plan Moves 3. Así que a partir do 30 de xuño, Galicia, como sempre, temos as mellores cifras de execución do Estado, imos publicar e comezar con estas axudas. O presidente da patronal ribeirense, Francisco Martínez, destacou a maior implicación que tivo este ano a Xunta para que a Feira de Automóviles Híbridos Eléctricos sumara unha nova edición. Mostrarlle o agradecimiento que nos vesa, digamos, que o que levamos a cabo desde a asociación en tema deste sector do coche eléctrico híbrido, que ano tras ano vamos ganando cada vez máis marcas que queren incorporarse a estar aquí implicadas. Para nós isto é unha gran satisfacción, que a xente poda ver como son este tipo de coches, como poden servir e darlle as explicacións máis oportunas. Por a miña parte, nada, seguimos igual traballando como sempre, codo con codo, ca Consellería de Industria. Queremos outros proxectos que sabemos que temos en mente, que sabemos que estamos codo con codo e tenémonos que levar a cabo. Tamén se afondou na necesidade de contar con máis puntos de recarga na comarca, en xeral en Galicia. Lorenzana apuntou que a Xunta incorpora no Moves 3 o financiamento con fondos propios destes puntos de recarga. E, de feito, anunciamos no Consello da Xunta de hai como un mes e pico, 2 meses, onde se falou de todo o plan industrial de renovación de vehículos e tamén de apoio á fabricación, que estamos elaborando un mapa de puntos de recarga para que tamén o cidadán teña coñecemento de maneira áxil e fácil na página web da Xunta de cales son eses puntos de recarga. Nos agora mesmo, con estes programas que estamos levando a cabo, estamos aproximadamente na media nacional, creo que sabe o director, non sei se estamos na 8ª comunidade autónoma. Sí. É dicir, que melloramos, gracias a estas axudas da Xunta, creo que en 2 posicións respecto de hai un ano. A Conselleira de Economía e Industria ratificou que o Goberno galego vai a seguir traballando da man dos concesionarios para estimular a demanda e promocionar as vendas de vehículos eficientes, porque tamén é necesario actuar neste punto para impulsar unha transición xusta no sector, segundo afirmou.